Nesta segunda clase imos coas voltas. Ben sabedes que o maneo é un tipo de jota que se dá por esa zona, nese cabezón de Galicia, moi ben, e que o que temos é unha parte que vai boleada para cantar a cantiga e outra parte que vai tocada como jota para cantar as voltas. Estas partes poden ser de diferentes maneiras, igual que vos dixen na primeira parte. Moi ben. Primeira das maneiras máis habitual, tocar Ana come pan, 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 Ana come pan. En outros lugares tocan Deberín son, Deberín son. En moitos outros lugares tamén tocan todo seguido ou por Arrecabaliño vamos para Donón, Arrecabaliño vamos para Donón, Arrecabaliño vamos para Donón. Ou seguido. Cal é o que nos ocupa nós neste tema? Imos facer o Ana come pan. Unha vez feita a transición, que ainda non a vistedes, faremos todo o rato e cantaremos. Ai, nin son de La Habana, nin son del Ferrol, que se son da terra onde rayo sol, onde rayo sol, onde rayo sol. Aí vai unha parada e empezamos con dous. Nin son de La Habana, nin son del Ferrol, ole, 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 4, ole.